Estamos a falar da cata na que debería estar toda a denominación de orixe. Non hai unha participación excesivamente alta, pero creo que son as bodegas que queren participar e marcar un pouquiño a línea de traballo que están facendo na denominación. Esta debería ser a cata que diría, pois, oye, creo que son o mellor viño que se presentou non a cata, son o mellor viño da denominación de orixe. É algo que había que facer un pouco máis de forza home, sí que se gustaría un pouco máis de implicación, non, de moitas máis adegas nos viños do ano, que sería pues, o que máis nos gustou, donde vimos un nivel bastante alto, sobre todo unha homoxeneidade en viños de moi boa calidade. Y una grata sorpresa ha sido que hoy hemos catado 6 vinos de otras añadas, que son los que mayoritariamente llevan un poco de barrica, y vemos como poco a poco se están formando en el sentido de que esos vinos llegan a ser vinos también muy buenos. Ha habido un elenco de catadores muy diversos, que lo que interesa es que hayan diferentes opiniones y diferentes puntos de vista. La impresión que nos llevamos todos es el trabajo que va realizando año a año la Ribeira Sacra. Es decir, posicionando sus vinos, estudiando a fondo, viendo la influencia de ese microclima, de ese suelo, de lo que los franceses llaman el terroir, que es el conjunto, el medio ambiente, y por qué hay que diferenciarlos de otras zonas. Después, la valoración de la mencía. Hasta ahora se tenía dudas, pero la culpa no la tiene la variedad, la teníamos los enólogos que no sabíamos elaborarla y hemos probado vinos de mencía fantásticos. Jóvenes y menos jóvenes. Y creo que es una región muy seria, que tiene mucho que enseñar, tiene más realidad que imagen hoy, tiene que comunicar. Hombre, este premio pues, é un recoñecemento, sobre todo o traballo que faz todo o ano, porque a viña é un traballo moi duro, xa sabedes como é, todo manual, e hai que estar todos os días, e nós sempre decimos que o viño se fai na viña, lóxicamente, o importante é ter a mellor materia prima, e sobre todo moi afrutado, que representa moito pois, o que é o terruño, que é a zona nosa, non? Son uvas maioritariamente da súa zona de Amandi, nunca pensas cando tes 20 anos que vas a volver aos oríxenes, e realmente eu vexo moitas veces que estás na viña con ese paisaxe que temos, que dices que vistas teño desde esta oficina, non? Que aínda que sexa duro, non todos os traballos son igual de duros, hai outros que son un pouco máis livianos, non? E realmente xa só estar rodeados desta paisaxe que temos aquí, e ver que o viño que funciona, ves que sae, que a xente lle gusta, que o vendes, ves que podes vivir desto, non? É un viño que nos procuramos equilibrar nas uvas, é unha mezcla de albariño, godello e treixadura, que a nos gusta nos facer viños naturales, igual que nos gusta respetar o medio, e facer viños bons, pero sanos. E procuramos equilibralo para despois acompañalo, seguilo, buscarlle os seus momentos, pero ser respetuosos con il e, ahora estamos con xente nova da familia que se está incorporando á bodega, con un novo enólogo, unha nova maneira de facer, e isto, de alguma maneira, é unha satisfacción porque é un reconocemento para eles máis que a mí. Se non ten continuidade, non hai nada. Se trata, como ao principio, un pouco mirarnos a nos mesmos desde a nosa perspectiva, senón que o noso viño viaxe por o mundo, o noso viño véndese xa non só en Galicia, senón no resto de España, no resto do mundo, e, por tanto, a hora de valoralo, pois debemos de traer a expertos que teñan un concepto máis internacional. Nestas 60 e pico marcas está representado máis do 70% do viño que se produce nesta de hoy. Isto é pedalear todos os días para non caer da bicicleta. A realidade é que non se pode pensar que chegou a unha meta, senón que estamos nunha meta para seguir traballando e seguir avanzando e cada día seguir estando no mercado.